Castelo de Goía é un balcón que permite asomarse á Serra da Carva. Dende este miradoiro, sito no municipio de Xermade, contémplanse excelentes vistas da Terra Chá, da Mariña Occidental e mesmo da comarca coruñesa do Eume. Unha escalinata de madeira con 132 chanzos permite ascender a modo ata uns 870 metros de altitude. Unha vez no curuto, sorprende case a partes iguais a paisaxe e o azul do ceo encapotado. O pé do miradoiro entre rochas sitúase un área recreativa con mesas e asentos de pedra. Impresionante resulta tamén o miradoiro Campelas de Auga, en Muras. Unha pasarela cun tramo enreixado suspendido no aire. Sitúase nun dos moitos parques eólicos asentados nos montes de Muras, nos que os aeroxeradores irrompen a velocidade que decide o vento. Tras a liña de montañas agóchase a Mariña Lucense, un lugar dende o que descubrir a diversidade paisaxística da provincia de Lugo.